Alto da Mariña é unha comarca, unha bisbarra que está totalmente ligada ao mar e á natureza e ao monte e iso non cabe duda que te marca. E gustame levantarme, mirar desde a miña ventana, xa che digo, vexo perfectamente desde a playa a alta mar e contemplo un rato hasta que, bueno, chega un momento que sinto a necesidade de palpalo, pisalo, porque disfruto enormemente non solamente do seu color, da súa paisaxe, senón do seu olor. Os olores que se perciben en un momento determinado e a primeira hora da mañá son espléndidos. As nosas pezas son arte, seguramente que son obras de arte, pero que nosotros en ningún momento descuidamos o oficio que temos á hora de facer unha obra de arte. O meu achádego quizás máis importante porque se está significando Óscar Rodríguez no mundo da xollería foi por saber adaptar o mundo das conchas marinas á xollería.